O Rotogal Boiro xógase mañá o acceso á promoción na última xornada da Liga ante a Universidade de Valladolid. Os barbanzáns terán que gañar para acadar os seus principais obxectivos. O Rotogal Boiro de voleibol xógase este sábado 21 de marzo boa parte da tempada na derradeira xornada da Liga, nun duelo clave fronte á Universidade de Valladolid. O conxunto boirense chega nunha cuarta posición con 40 puntos e en plena loita polos postos de promoción, mentres que o seu rival é 10º con 12 puntos. Os galegos afrontan o encontro nun gran momento de forma tras impoñerse con autoridade por 3-0 contra o Club de Voleibol de Vigo na pasada xornada, un resultado que reforzou a confianza do equipo nun momento clave do campeonato. Agora todo pasa por gañar. O Rotogal Boiro depende de si mesmo para asegurar unha praza nos postos de promoción, pero non hai marxe de erro. Un triunfo permitiríalles cumprir o obxectivo e pechar unha gran fase regular, mentres que calquera tropezo podería deixalos fora da loita polo ascenso.